Conforme xa tínhamos falado en algún pleno, pero bueno, era o que dicimos nós, é anterior á proposta que habíamos feito en julio, que fecha, porque pon o 27 de junio. Sí, pero anterior á proposta que habíamos, e ora, bueno, creo que deberíamos decir unhas palabras por todo o que aconteceu durante este ano, sobre todo que nós estamos pedindo sempre esta solución. Dentro do noso grupo político temos moito que decir con respecto a este punto. As mentiras que apunta o goberno tanto en pleno municipal como fora do pleno. Eses comentarios que tanto lle gusta a vostedes recordar os chamados contos da taberna. Acusou a oposición de non poder concederas porque non tiñan os presupostos aprobados en 2016. Por certo, en 2017 nin os presentou e seguiu suponándose en deles. Dende este grupo demostramos nos plenos que iso era mentira, porque as subvencións nominativas non se prorrogan. Hai que facer unha modificación de crédito, que se fixo no pleno ordinario de xullo de 2016 e foi aprobado por unanimidade dos concelleiros presentes no pleno. E vai vostede a esquecese de facer o pago no ano 2016 un decreto de aceptación e modificación das subvencións, e aquí é onde xurde o problema. Despois intenta culpar a secretaria daquele momento de non querer pagadas. Dende Terra Galega de Valdedoura buscamos unha solución ao tema, presentamos por registro o día 7 de xullo de 2017 e ainda así non se decidiu a solucionar o problema. En cambio, di que a oposición non presenta nada, non nos faga parvos porque a xente xa viu o que é. Neste punto teño que agradecerle ao señor Manuel Cándidas, conselleiro do Grupo Mixto, a súa colaboración para solicitar un pleno extraordinario para intentar solucionar o problema creado polo goberno municipal. Ainda así, coa solución na man non lle fixo caso. E iso que nese pleno vostede colleu o compromiso de solucionar antes de rematar o ano e non cumpriu. Hoxe aprobamos un acta plenaria na cal vostede nos acusou de enganar a xente de que en todo o ano 2017 non houbera unha proposta de pagamento das subvencións nominativas. E ten razón, non houve só unha. Houve máis dunha por parte do noso grupo. É máis, vou facer unha relación de todo o presentado por Terra Galega. En rogo número 1, pleno ordinario de 16 de maio deste ano. Solicitude por registro xeral con número de entrada 10-19 de 23 de marzo, o punto 2 e o punto 3, preguntábamos de onde estaba o famoso informe. Preguntas do bloque 11 no pleno ordinario de 16 de enero deste ano. Preguntas bloque 4, pleno ordinario do 16 de novembro do 17. Pleno extraordinario celebrado o 10 do 2017. Solicitud de convocatoria pleno extraordinario solicitado por Terra Galega Grupo Mixto, estruturado en 4 puntos. No primeiro punto dábase unha proposta de pago, no punto 2 solicitárase unha modificación de crédito e no punto 3 pedía de facer todos os trámites para ser unha realidade o pagamento. Solicitude do estado de execución das contas en 2017 a esa data actual, entrada por registro xeral 3059 do 3 de 2017. Rogo número 5 do pleno ordinario do 20 do 7 de 2017. Preguntas no bloque número 5, pleno ordinario 20 do 7 de 2017. Proposta de Terra Galega para o pagamento das subvencións nominativas o 7 do 7 de 2017. Entrega de documentación por registro xeral o 30 do 5 de 2017, dado que en pleno díxose que se perdera ou extraviara a información e nesa entrada recollese todos os pasos que se habían feito para a modificación de crédito. Número 13, por as preguntas no bloque 5 do pleno ordinario de 18 de maio de 2017. Preguntas bloque 1, pleno ordinario de marzo de 2017, entre outras. Para non preocuparse polo tema nin preguntar ou propoñer algo que xa vostede todo entregado dende Terra Galega. O que máis nos doi é que nos acusou de facer demagoxia, acusounos de mentireiros, acusounos de enganar as entidades, chamounos xuristas, pero o único claro deste pleno hoxe é que todo o que vostede dixo que é un saco rotos. Hoxe demostrase que mentiu, hoxe demostrase que isto só era un problema de vontade pola súa parte. Hoxe demostrase que neste pleno se podía estar solucionado fai tempo e podía evitar os problemas polo que pasaron as entidades afectadas. Incluso vostede presume da súa grande xestión e di que a oposición de Valdedoura é destructiva. Vostede vive nos Loureles. Recomendo que lea todas as actas dos plenos últimos dos 2 anos e vexa todas as contradicións que dixo. E aquí a única oposición destructiva que hai é a propia que se fai ao goberno municipal a si mesmo. É casualidade, ao día seguinte da reunión mantida polo noso grupo político coas entidades afectadas, onde o secretario xeral de Terra Galega e concelleiro Narón veu explicar o que en realidade acontecía no Concello. Estudaron todas as medidas presentadas para solucionar o problema e non daban crédito, nin ningún argumento lógico polo que non se había procedido ao seu pago con maior celeridade. E volvo a dicir que casualidade, xa que só quedaba unha solución ante a súa falta de vontade. Unha situación que a ninguén quería chegar, pero vostede que non nos daba outra opción. Tal medida ia ser poñer a situación que estaba a vivir as entidades demandadas en coñecemento ante o valedor do povo, ante o Tribunal de Contas, e solicitar o amparo a Diputación da Coruña e manifestarse que se conseguira o objetivo, é dicir,
facer o que máis lle gusta a vostedes, política de pancartas, que en cambio non les gusta nada cando se produce na súa conta. Vostede tan pronto lle viu as orellas ao lobo, entroulle a presa para solucionar o problema. É máis importante, entroulle a vontade de pago, iso sí tarde, porque a situación para algunhas entidades era insostible durante máis tempo. Para rematar, o único do que nos alegramos da Terra Galega é de que as entidades beneficiadas poidan solucionar os seus problemas xerados durante estes 2 anos e que por fin poidan ver a luz ao final do túnel. En concreto, nós podemos ir coa cabeza ben alta deste pleno porque lutamos por esta solución e sempre lutamos por esta solución coa verdade por diante sin embargar. O noso voto, como dixamos na Comisión de Contas, é favorable. Só que nos gustaría que non se olvidara para o ano de que agora foron duplicadas, que para o ano ou no próximo orçamento foron a ser duplicadas para non perder ningún ano, se habría unha posibilidade de aceptar facturas que foron pagadas en 2013, porque un club onde vai ter o problema para solucionar.